Fai poucos días contestaba ao chef con estrella Michelin Jordi Cruz a unha entrevista que el facía que dicía que a xente nova non queremos traballar de camareiros. A xente nova sí que queremos traballar. O que non queremos é ser explotados por sicarios da hostelería como a él. Se o teu local, Jordi, require de xornadas laborais de 14 horas, o que tes que facer é contratar máis persoal, non explotar a unha persoa máis de 8 horas ao día, que é o que di o Estatuto dos Traballadores. E se non podes contratar a máis xente, o que tes que facer é pechar o teu local. O traballar ti ou pechar o teu local. Pero o que non queremos é ser explotados. A min faime moita graza cada vez que escoito hosteleiros que saen nos medios de comunicación. Non atopamos camareiros. Non, o que non atopan son escravos. Sei o que é ser hosteleiro, entón falo con coñecemento de causa. Se ti pagas o que tes que pagar, se ti cumples coas condicións laborais que tes que cumplir, se ti tratas ben ao teu persoal, a xente quere traballar no teu local. Eu non tardaba nin 24 horas en atopar a un camareiro.